Se non coñeces a historia de Inés de Quiroga non sabes o que te estás perdendo. Estaste perdendo unha historia de resistencia, de sororidade, de loita. E todo isto a comezos do século XVI. Inés de Quiroga era a abadesa do mosteiro de Sobrado de Tribes. Ata aquí, todo moi ben. Pero a vida das relixiosas do momento non era unha vida de illamento e clausura como podes imaginar, en absoluto. Mantiñan relacións políticas, sociais e económicas coa comunidade rural na que vivían. Eran vínculos intensos e frecuentes. E incluso non era extraño que as abadesas e as monxas tiveran fillos e fillas ilexítimos. Pero a Igrexa, co apoio dos reis católicos, impulsou unha reforma para exercer un maior control sobre a vida de todas estas mulleres. Expulsáronas dos seus mosteiros rurais e centralizaron o poder da orde vieita feminina en Santiago. E aí si había unha maior clausura, un maior illamento e, sobre todo, un peche completo exterior. Pero Inés de Quiroga dixo nin de broma, amiga, encerrouse no seu mosteiro para impedir que a levasen a Santiago e loitou durante case 3 décadas polos seus dereitos e, polo tanto, polos das súas compañeiras. Chegou a preitear en Roma para poder quedar en Sobrado de Tribes, que estamos a falar do século XVI. Logrou o que quería, porque pasou o resto da súa vida nesa pequena zona montañosa do interior de Galicia. Xa non era a abadesa do mosteiro, por suposto, pero sí que percibía unha renda que lle permitiu vivir bastante ben.